O Concello de Vilagarcía está desenvolvendo un proxecto para facer máis seguros os camiños escolares. Este proxecto dará os seus primeiros pasos na contorna dos tres centros de Matosiños. A través de dúas fases, o goberno de Alberto Varela ampliará as beirarrúas aumentando o espazo dos peóns. Dende o Partido Popular están a favor do proxecto de seguridade, pero en contra da eliminación de prazas de aparcadoiro. Utilizan el proyecto como bajo el paraguas de una buena intención, que la verdad que la idea está bien, lo de los caminos seguros, y por otro lado lo que están ocultando es la idea que tienen ellos y que desde que han llegado es lo que quieren conseguir, y es eliminar plazas de aparcamientos y coches cero en Villagarcía. Segundo o Partido Popular, as dúas fases do proxecto suporán a eliminación de 104 prazas de aparcadoiro nas diferentes rúas nas que se actuará, incluindo o aparcadoiro da entrada de Matosiños. Os populares consideran que o PSOE actúa de costas á veciñanza. Sorprende en moi maior medida la manera tan efusiva y exagerada que utiliza este gobierno, donde defiende en este sentido diciendo que tienen que actuar literalmente para evitar que muera alguien y porque hay una elevadísima peligrosidad, lo que demuestra una que es pura demagogia, que oculta más bien su hipocresía. Dende o Partido Popular non entenden que agora o PSOE fale desa zona utilizando eses termos cando no 2020 votou en contra da solicitude do PP de mellorar a contorna deses centros. Para coñecer a realidade do proxecto, os populares solicitarán á Policía Local que realice un informe para establecer con claridade as prazas que se perderán. Y hemos decidido solicitar por registro que la Policía Local elabore un informe en el que contabilicen el número de plazas realmente que hay, las existentes, las que hay ahora. Unha vez que coñezan o resultado, piden ao goberno de Varela que se reúna con eles e cos veciños e que explique con claridade como será e como afectará á veciñanza este proxecto. Tamén advirten ao Concello de Vilagarcía que con estas actuacións deixarase de lado a todos os vilagarciáns que viven nas parroquias do rural.